Vamos a seguir cas reunións anuales deste ano centenario. Desta vez non traemos xogadores de distintas épocas, senón que veñen todos xogadores da primeira plantilla. Vounos a presentar xa, porque todo o mundo os conoce máis ou menos. A Juanín, empezamos pola izquierda, direi alguna semblanza del, para aquel neno que non sepa ben quen é Juanín. Pois é un delantero do Estradense que leva aquí varios anos. Bueno, creo que lle dou moito a este club, non só dos xogos, sino tamén goles. Non quería olvidarme antes de nada darte unha hora boa, porque ainda non tuve tempo por cousa da paternidade, entón xa aproveito este momento. De Brais, pois destacaría que é un centrocampista moi inteligente. Ben apropiado a falar de ti unha frase que ten Cruyff, que sempre me gustou, que dicía que o difícil do fútbol é facelo fácil, eso é o difícil, non? Entón, ti xa pode estar enmarañado en mil sitios, que non sei como aparece en outro sitio, para poder xogar tranquilamente. Esa é unha cualidade túa. Bueno, sempre me gustaches moito tamén. De Óscar, pouco conocía a Óscar hasta que chegou ao Estradense. Pareceme un lateral fabuloso. Bueno, ainda teño na mente esas 2 ou 3 carreiras que botaches o domingo, e logo centraches de película. Bueno, pareceme un chaval, un bo lateral. De Fuentes, aunque non está xogando de titular ou moito, eu estou enamorado de ti. Xa xo dixe unha vez, porque tes estéticamente parecesme un dianteiro centro elegante, e marcas goles de vez en cando xogas marcas goles. Eu fui un arteixo e marcaxe un goliño ali, non? Pero digoche eso porque na miña época que se destacaba no campo de fútbol era o dianteiro centro e o central. Eses eran os altos do equipo, eses eran os pimpollos, sabes, os guaperas. Os demais estábamos feitos con contrapos, con cachos de outros, non? Pero era destacar así. Agora non, agora xa... Pero bueno, que estéticamente, bueno, un 10. E me gustaxe sempre. E de Raúl, pois, sí ten cara de neniño, apropiado ao programa. E gústame moito Raúl porque a mí parece un todoterreno, non sei como definilo. Realmente, aquí pasa un pouco como Juanín. Juanín, non sei se xoga mellor en banda, se é delantero centro, ainda estou, sabes, titubeando. E a ti, como che vexo en 1000 partes do terreno de xogo, pois digo eso, non? Físicamente estás a tope, e diría, bueno, pois un segunda punta, un home ofensivo, bueno, é algo sorprendente en goles, non? Marcas algún gol que nos levanta todos os asientos, se non vayamos a Valladares. Estuvo ben. Bueno, pois unha vez presentados, o tema de hoxe é fácil. Temos o presidente cerca, que les vamos a dicir que o tema trátase de por que o Estradense vai así. A ver, este boom, encendernos un mechero e quedou encendido, apagarase. Que pasa? Como estamos así? Entonces, habrá uns motivos, unhas causas polas que o Estradense, desde que se iniciou a Liga hasta hoxe, estivemos aí arriba, non baixamos nada, sempre en fase de ascenso. Decirme algún motivo, cada un, deixamos un motivo solo, porque senón non acabamos o tema. Empezamos por Juanín, dime algún motivo de que isto vaya así. Eu penso que todo en xeral influe moito na situación que levamos. Eu penso que entre eles está o presidente e a directiva, que, bueno, están facendo moi ben, levan moitos anos, están aportando moitas cousas ao equipo e máis a Estrada. Son anos de pelexa, porque, lógicamente, eles ten unha labor moi fundamental cos patrocinadores, conseguindo cartos para o club, e penso que é algo importante tamén cansino, porque ao final son moitos anos que leva Toño e a directiva, e por eso tamén eles, ao mellor, en certo modo, queren ir deixando a un lado o tema. Entonces eu penso que son moi importantes, e sobre todo que é fundamental para un club en terceira división ter os pagos ao día, a relación que temos con eles, pois todo o que engloba eso. Bien, é fundamental, eu digo isto porque se non hai directiva non hai fútbol. O sea, para min tamén son os que fan a labor máis grande, non, do fútbol.
E Brais, dime algún motivo máis, Brais. Sí, bueno, vou tirar polo fácil, que é falar dos meus compañeiros, de cando cheguei aquí, a xente que, bueno, ao final levaba máis anos que te arropaba, que agora somos entrenadores. Ah, sí. Bueno, eu cheguei aquí sendo un rapaz, eles eran os veteranos, e eso creo que se transmite a día de hoxe. Eles conformaron a plantilla moi rápido, fixeron as cousas rápido e ben. Creo que a falta de experiencia, que sería o único hándicap, o único motivo polo cal a xente podría estar nerviosa, estáse vendo que non hai problema ningún. Entón eu sinceramente, cando a min me dixeron que iban ser eses os entrenadores, pois a verdade que foi un gran motivo de peso para volver, porque os conocía, porque a verdade que fai ilusión, e porque é xente da casa, é xente que quere este club, e creo que sinceramente eu estaba fora, pero desde últimos anos facía falta xente que quixera o club aquí dentro, e os entrenadores máis. Perfecto. A mí gustoume moitísimo tamén que miraran pola xente da casa. Bueno, de todo o que dixeches, quedome sobre todo que faltaban 2 meses para empezar a Liga, e o Estadense estaba tranquilo, en paz, que a plantilla formada, o sea, víase seriedade, víase todo eso. Recordo que eu estaba en contacto con xente de Noia e non sabía quen iba a xogar o Noia. A pouco de empezar a Liga, sabes? O sea, eso dalle moito ao club, non? Óscar, que nos dice? Bueno, eu creo que un das pilares fundamentales somos os que estamos hoxe aquí, os xogadores. Creo que este ano deuse o caso de que hai un bloque de xogadores que, aparte de estar xuntos e formar, pois, parece utópico, dino todo o mundo, pero unha familia, xuntouse pois xogadores que levaban moitos anos xogando xuntos xa, con xogadores que viron de outros equipos, pero que sí que teñen un pasado aquí no Estradense, como, por exemplo, Brais Vidal, que está aquí, Mella, Miguel Fernández, e despois tamén, pois, un pouco todo, a xente que entra desde o banquillo ou que poden xogar menos, pois, aporta ao equipo. En un ano como este, que, pois, deuse a ocasión de que tivemos e pasamos por ter moitas baixas, pois, os xogadores que entraron a aportaron, incluso os juvenis, pois, por exemplo, no partido que falabas antes de Arteixo, chegamos a levar 6 juveniles convocados, 4 ou 5 xogaron, e aportaron o equipo como se foran máis a plantilla. Eu alegrei-me un montón ese día de que foran os nenos todos, que o artista no cole, todo eso. Porque, bueno, se xogas menos, sabes, parece que che dá un poquinho de ánimo, non? Sí, vou falar da afición, neste caso, xa que levo 3 anos aquí neste equipo, si que hai que destacar que este ano a afición estáse volcando moito con nós. Xa desde a pretempada, cando fixemos os partidos amistosos aquí e a veces fora da casa, sí que se notaba que este año, pois, a ser o do centenario, pois, que están máis encima do equipo. Eu, sobre todo, o noto xa, por exemplo, nos partidos da casa nesta tempada que están, o municipal está cheo. Sí. Sorpresivamente tamén nos de fora, porque cando vamos fora, en moitos campos, dá a sensación que estamos xogando no noso campo. Sí, sí. Eso eu tamén personalmente o noto cando estou cantando, anímame, Fuentes, vamos, que hai que meter un gol. Eso a verdade que motiva moito. Xa tamén, pois, nos actos que fai a propia directiva, como o himno, onde o día do neno, que ao acabar o partido, moitos nenos metíanse no campo, fírmame aquí, fírmame alá. Eso a verdade que fai moita ilusión. Pois, a propósito deso que estás dicindo, eu teño algunha vez quedado aí mirando os pequenos e a mellor un tiraba un penalti e dicía el lo tiro yo, que soy Gamarra, dicía él, sabes? Ou di calquer cousa, ou no, déjame a mí, que yo soy fulano. Eso facía tempo que non subía no campo de fútbol, os chavalitos eso, sabes? E logo, eu desde fora tamén vexo, todos vemos que hai xente que empezou a vir que non viña de anos anteriores, é o que dicías tú, non? Bueno, hai un ambiente fenomenal, eso está claro. Sí, en xeral. O noso niño ten nos dito. Pois eu, nada, é o que vimos contando, non? Que tanto a directiva, o club, os xogadores, os místers, a afición, hai xente que realmente
non, o sea, é un traballo que se dá por sentado, como é o tema, no meu caso, do que quero comentar, que é o tema da preparación física, ou da preparación, pois, dos porteiros, ou a xente que temos aí no día a día, e que nunca se toca como tal, pero que para nós é imprescindible, non? O sea, levo tamén aquí 3-4 anos, e, bueno, falámoslo todo sempre, que no caso da preparación física con Manolo Blanco, temos confianza cega nel, porque está demostrado cada temporada que eso, de que este equipo sempre vai de menos a máis. Eso notámoslo moito, porque cando chega o tramo final de tempada, eu teño a sensación de que quizás ande máis que o resto dos xogadores contra os que xogamos, a excepción dos grandes equipos que tamén rinden, pero si é certo que é algo, pois, que falámoslo moito, que temos confianza cega nel, por exemplo, eu que sei, de un mércores estar pois cargados cas pernas que non dan e que os adestramentos igual non salen tan ben como deberían salir, pero que temos a confianza de que o domingo vamos a estar ao 100%. E iso agradecese moito e notámoslo na nosa preparación física. Sí. Notase como acaba de los partidos, eso está claro. Bueno, pois unha vez tocado este tema, non sei se nos queda algo por aí, tocamos a todos, non sei se nos queda, pero non falamos nada do director deportivo, agora que decir, non? Porque tamén foi fundamental en este aspecto. En eso que falábamos antes, que xa faltaban 2 meses, o equipo xa estaba preparado para competir, eso é unha seguridade total, non? A mellor tamén o seu mérito ao director deportivo. Bueno, pois algunha preguntiña ahora a cada un, vale? Que exixe o fútbol, Juanín? Que nos exixe para Pois para min, vendo a trayectoria que levo aquí no Estradense, facendo media de todo, porque realmente prácticamente é o único club no que estuve, pois creo que exixe unha boa preparación física, que os compañeiros estemos todos alineados para facer unha boa temporada, como nos está pasando este ano, nos pasou en outras xa hai 3 ou 4 anos, e sobre todo que haxa bo ambiente, sobre todo porque non somos profesionales, ao final traballamos durante o día, e ao final do día, pois, queremos chegar vimos cansados, e queremos ter un ambiente bo de traballo, e lograr, pois, un bo entrenamiento. E penso que aquí danse todos esos condicionantes. Perfecto. Eu poñería o Estradense como exemplo en eso todo, Bueno, vémolo desde fora, todo eso que dis, vémolo desde fora. Habláis, que cualidades fan a un bo xogador? Ti que estás nesa zona difícil, podes comentar. Eu penso que unha cualidade moi importante é a autoexixencia, sinceramente. Tens que ser autoexixente para poder ver os teus defectos e as teus virtudes e saber que explotar e que reducir. E despois, bueno, ser bo compañeiro tamén axuda moito, ser bo xogador, creo, porque ao final somos 11, non somos un solo. E nada, eso, ser intelixente tamén, eso, bueno, que decía antes, nas túas características, saber que virtudes e que defectos tes, eu penso que é o máis importante, e despois explotarlo, obviamente, non deixar, se eu son bo correndo, pois non deixar de correr, sino facer. Vouche aumentar unha cousiña, que además é propio para ti, ser fuerte mentalmente. Sí. Tamén é bo. Sí, sobre todo se queres chegar xa a un nivel de categoría de fútbol no que che exixen eso, na verdade, porque, bueno, vas a campos nos que xa che piden resultados, e vas 0-0 no minuto 30 e xa igual un che di burro ou che silva, que é parte do fútbol, e claro, hai que ser fuerte mentalmente para o seguinte pase, ou o seguinte tiro, ou o seguinte control, que non pasa por aí o que. Digo porque ti eres fuerte mentalmente, Sí, penso que sí. Desatascas ou atascado, o sea que sabes o momento apropiado. Óscar é lateral. Bueno, eu fui lateral tamén. Cando empecé o fútbol, puxeronme de lateral, dixer, bueno, para mí dixeronme, ponte ali porque é onde menos estou. Onde menos estar, a mí pasou unha parecido. Pois, ser lateral, que significa? Bueno, eu creo que é unha posición que aporta bastante o equipo de cara, xa non depende do partido, pois hai posicións que aportan máis, que aportan menos, que se usan máis, que se usan menos. Creo que ao fin e ao cabo o lateral é unha posición que é máis ou menos importante en todos os partidos, xa como se dé o partido, xa que, bueno, axudas a defender, despois tens que subir e aportar algún ataque. É unha posición na que ter un bo físico, no meu punto de vista, é importante, porque, ao fin e ao cabo, se subes baixas, son kilómetros que lle mandas ás pernas. E despois eu creo que un bo lateral ten que
non o asumo, non o fago ás veces, pero xogar fácil, non complicarse, Bien. facer o seu traballo e intentar aportar. Bien. A Fuentes, que valores debe ter un bo xogador Fuentes? Eso para os nenos todos que nos vexan. Eu penso que principalmente ten que ter un sacrificio. Sí, Sobre todo o sacrificio, ser bo compañeiro. Porque aunque seas bo, ao fin e ao cabo non des todo nos adestramentos. Por exemplo, como días como hoxe, chova, estes todo, non quero entrenar, esas cousas, pois creo que eso é o principal. Querer xogar a fútbol e que che guste o fútbol, principalmente. bien. E por último a Raúl, a ver, fálame un pouco de ti, porque, se sabes, vexo che correr por todos os sitios. Dime algo de ti. Eu sei que tens moitas fortalezas, moitas cousas boas. Non lle vamos a decir ao contrario se tes unha mala, pero se tes que corregir algunha ou te posen mellorar unha... Sí, sempre, o sea, Sempre hai. Sempre hai, o sea, todos os xogadores, quitando Lamine Yamal, por exemplo, que tamén terá as súas cousas, pero todos temos que mellorar. Unha das principales cousas que eu penso que teño que mellorar e que falo con moitos dos meus compañeiros é unha frase que, a ver se entendes, que vas a entender moi ben. A pausa dos 28. Que hai xogadores que a partir dos 28, que é un número orientativo, teñen unha pausa xogando e unha experiencia que igual os xogadores máis xóvenes como Óscar, Fuentes ou eu non a temos, sabes? Eu creo que a toma de decisións, esa experiencia, esa pausa, eu creo que é unha das cousas que teño que mellorar. Pois está ben, Sí, polo nos 28, pero bueno. A miña madurez foi cos 29, sabes? Pero bueno, cada un ten o seu físico, Sí. efectivamente. Bueno, por dito isto, vamos a definir o estradense actual. O que ahora mismo estamos vendo na clasificación é o que vemos no terreno de xogo. Decirme unha frase, unha palabra que destaque ou define o estradense de hoxe. Podín? Pois para min a palabra resúmese é simple, en familia. Familia. Porque somos unha familia e porque, bueno, vese cada domingo que pelexamos os uns polos outros, ainda que polas semanas estemos pelexando por un puesto con outro compañeiro, e é familia e Perfecto. é o que resume todo. Perfecto. Brais, que destacamos? Eu quédame con sacrificio. Sacrificio. Sí, Bien. porque ao final sacrificámonos polo lado, polo tema da familia, sacrificámonos vindo aquí, perdendo de familia, de amigos, de, bueno, que decía Fuentes Santos, por exemplo, de días de chuvia, de quedar na casa o quente, e xa non falo solo de nós, o corpo técnico preparar sesións, a directiva buscar patrocinios, axudarnos cos eventos, estes programas, Sí. Jesús cas fotos. Eu penso que sacrificio é unha boa palabra para o estradense. Gústame. Óscar? Eu vou usar unha frase, Unha frase. nunha palabra. A ver. É algo que os de dentro do estradense pois entendemos, igual xente de fora non entende, é que hai que seguir. Hai que Unha frase seguir. que usamos moito, cando non salen as cousas, sempre se di hai que seguir, cando pois vamos ao mellor abaixo no marcador, sempre pois o Javi e o Manolo, que foron os creadores da frase, dentro do banquillo, hai que seguir, pois eso é algo que nos define, pois seguir Moi ben. sempre a por máis. Gustoume tamén. Un montón, sí, señor, hai que seguir. Para os xogadores, mas para a directiva, Bueno. E Fuentes, que nos di? Pois eu vou dicir ilusión. Vale? Ilusión, porque a Sí. verdade que o que levamos de tempada hai que dicir que ha estado moi ben e creo que notase na estrada e no estradense en sí que hai moita ilusión por lo que queda e por lo que queda. Sí. Todo o mundo está ilusionado. Efectivamente. Pois eu vou dicir ambición, porque creo que o clube é ambicioso, dende fai unhas temporadas, creo que os xogadores cada ano temos unhas expectativas cada vez máis altas, somos máis ambiciosos, a afición eu creo que este ano é ambiciosa tamén, e ten pois a esperanza de que nos demos o que, o sea, sigamos dando o que estamos dando,
Eu creo que eso é o que reúne o tema da familia, do sacrificio, de que hai que seguir, e da ilusión. Ser ambiciosos porque se disfruta competindo, claro. Encantoume esa ambición que hai que ter, que todos temos, porque estamos ilusionados, verdad? E logo porque hai que seguir, senón non éramos unha familia, Sí. e senón, Brais, O sacrificio, non? sin sacrificio non hai nada. Vou dicir eu, pero é de sempre, non é dicir, bueno, vou pensar eu unha frase, unha palabra para destacar isto. No, isto sáleme da alma, o que vos vou dicir. Para min, o estradense, sodes vos, bueno, todos, o estradense é amor. Eu estou enamorado deportivamente do estradense e de todos vos. E non me pode falar mal nadie mal de un de vos, porque lle quito cousas que lle digo que está equivocado, porque cada un aportades cousas preciosas que enamoran. Bueno, dito isto, algunha caralladiña desas que vamos a falar agora, por exemplo, o autobús. Que pasa cando ides no autobús? Que facedes? Para que sepan os chavales, cando ides no autobús, que ocorre? Bueno, cada un fai o que lle apetece, uns xogan as cartas. Eu, por exemplo, vou ao meu rollo no asiento, suelo ir detrás de por rúa e diante de mano blanco. E, bueno, si ti digo... Eso é por superstición ou por algo, non? Sí. Ves? Xa aí hai un tema complicado. Sí, gusta que vaya Javi aí á dereita no asiento das escaleiras, senón xa vou mal. Cada un ten o seu sitio. Por eso, ti tes algo Brais. No, eu a verdade que procuro dormir. A verdade, para non Bien, está ben. a xente, a verdade. Non quero quitar do truco, nin os outros Non. reando de quen xoga, quen marca, quen deixa Sí, marcar. sí. Entón eu relaxación e isto. Algo máis por aquí? Eu son xunto con Raúl e, somos os de sempre. E de xuntos os dous. Ander, Toque, Brais e Caraván, somos os do truco, os das cartas. Aí sodes os do truco, vale. Vale. Non hai viaxe que non xoguemos. Sí. E foi? Pero a verdade é que como Juanín, vou a miña bola escoitando música, Bien. tamén no mesmo sitio de sempre, Bien, así para non romper as cousas. está ben. E así. Todas as cousas me encantaron, Pero digo vos esta pregunta, sabes por qué? Porque vamos a volver aos anos 70, cando eu xogaba, cando os autobuses iban a 50, 60, e cando levábamos 2 horas e media a Ourense, e que facíamos nós? Pois mira, ou algo que non nos sabe nadie. Xogábamos, como pasaban poucos coches de frente, máis de frente, pero xogábamos o número que tiña a matrícula do coche que viña de frente, o último número, a peseta. Entonces cada un poñía unha peseta e logo esperábamos que viñera un coche de frente a ver que acababa. Entonces o que ganaba, pues ganaba 15 pesetas, 18 pesetas. Eso facía. E logo, bueno, podemos decir que cando eu entrei ao estradense, pero isto é así de largo, eso. Pois os xogadores cando viñan comigo non querían vir moito porque o repaso que íbamos a dar na caseta, nos vestuarios, xa levaban todo estudiado do autobús. Bueno, pasaba cada un por xuntamín e falábamos individualmente, e xa cada un tira no terceiro da barrera, tira no quinto, ti poste no cuarto tal sitio, o sea, nos víamos a repasar todo eso. Eso é fútbol, todo eso. Bien, quen é o máis chistoso do equipo, o máis así comediante? Hai algún que conta chistes, sabe? No, este equipo non vale para... No, xiste como tal, No, no. pero quen é o máis chistoso? Eu penso que Brais. Brian? Sí, Brais. Sí, o Sí, no, Brais Calvo. Brais Calvo. Brais Calvo. Brais Calvo. É o máis serio? É máis serio. Sí. Viti, pode ser. Sí, igual, sí. Pode ser. Quen? Brais Vidal. Brais Vidal tamén. Hai Brais Vidal. Digo, bueno, Non o sea, serio, pero que sí, impón. que parece que tiene un poquito máis de camino que los outros, non? Sí, pode ser. Eu tamén desde fora digo que sí, que ten pinta de ser un rapaz serio. Bueno, É hora de deixar barba máis, ainda, non? Como? Agora? O deixar barba, Sí. aí non se dá máis serio. Sí, claro. máis edade, sí. Bueno, unha pregunta destas que tamén é moi sencilliña. Fábola ao que queira contestar, Cando, por exemplo, se perde un partido,
claro, metémonos no autobús ou non nos metemos no autobús, pero sufrímoslo nas nosas carnes esa derrota. Entonces cada un, pois, depende de como sea, pois sufre máis ou sufre menos, sabe? Digo, se algún vos dura moito tempo ese mal estado da derrota ou recuperades rápido ou aínda vos dura po día seguinte, decidme algo. É interesante esta pregunta. Sí. Dígolo, sabes por qué? Porque eu entrenando duraba 3 ou 4 días ese sufrimento. Como xogador, ao mellor pasábame pronto, pero como entrenador en media semana pasaba moi mal, moi mal. Como levades? Eu a verdade que cando, bueno, perdese, eu personalmente a noite despois do partido estou pensando no partido bastante. Este home hai que darle algo máis. Porque eso é sufrir. A verdade, Eso é sufrir. a verdade Sí. é que a noite e o luns, Pues sobre todo o luns, Un día jodido. Eso é vivirlo. Eso é vivirlo. efectivamente, son Sí, días sí. jodidos. Mira, eu, así, rápido. Salíamos do vestuario, os xogadores, e máis eu, máis o que me acompañaba, nunha derrota, e vía de frente a un rapaz, a un de vos, reír a carcajada con un amigo que tiña de fora, eu tiña que marchar para outro lado. Non podía pasar por xunta dele. Porque é que eu non era capaz de reír. Durábame moitísimo. Eu comprendía eso, o do chaval. Pero eu sufría tendo a reír. Como pode ser se eu vou castigado hasta aquí? O sea, dolido de verdad. A ver, eu creo que depende moito tamén de como se deba así Como como sea. o partido, sabes? Se xogaches ben e perdiches, pois vais sempre máis cabreado porque, Tamén. non sei, ti contas con que merecías ganar e perdiches. Pero, bueno, sí que é certo que nós despois de perder veces que non xogamos as cartas non quedan ganas de Non xogar. queda nada, bueno, por menos. Bueno, pero damos o premio aquí a Fuentes, o que non sufre. Vamos a ver, a primeira volta foi fantástica, non? Podemos decirlo. Sí. Como ves o equipo? Os compañeiros, como ves todo en conjunto? Como vai ser a segunda volta? Ben, Que expectativa? nunha mesma liña de como vimos realmente, porque quizáis tivemos aí non tropezos, pero si estes partidos que xogamos en casa contra os de arriba que bueno, decantouse para o lado deles, como podía ser para o noso lado, Sí. pero bueno, vexo unha liña ascendente, acabamos a primeira volta ganando e comezamos gañando tamén, entón seguir neso, esa mesma liña, eu creo que bueno. Bueno, eu creo que todos somos positivos en ese aspecto, non? Non tanto como Jonín dice ascender, eu xa non digo eso. Pero Jonín está en ascender. Ambición. Ambición. Bueno, este non che vou preguntar a ti ainda, pero esperar. Algún piropo que che dixeron no campo de fútbol? Bueno, cando se podían botar piropo. No, eu no Non. campo de fútbol son moi diferente a fora del, e polo tanto dentro do campo de fútbol chaman de todo menos guapo. Bueno, Entonces, pois, Entonces, creo que ningún. piropos non. No, no. E a ti? A min é que Tampouco. eu... Pode ser que dixeran algo, non sei se bo ou malo, pero a Claro. verdade é que non me entero de nada da grada. O que pasa na grada estou 100% fora. Estou no partido e non me A entero. ti Fuentes tampouco, Eu, bueno, Nada de botar piropos. igual que Óscar, que cando xogo non escoito nada. Non da os grada. coitas. Verdad? Raúl tampouco. Miña nai igual, algo. Bueno, Diría algo, bueno, pois miña nai. Depende. E agora Brais? Pois tampouco moito, non? Pois si, eu de ti si, botaronche un piropo. E ti a mellor non te enteras. No, a verdade é que eu estou bastante como Óscar, ao final estar no campo, Pois botaronche un bo piropo, unha persona dixo que eras un catedrático. Entonces, algún piropo che botaron. Sí, pero desde a grada. Claro, Vale, eu non sei. botaba desde a grada. Bueno, si temos un penal, a Juanín non lle pregunto, porque vai o balón e xa o tira aí, porque xa lle pasou. Pero os demais, se coxemos, se hai un penalti, que facemos? Vamos para a portería do outro lado, collemos o balón, se nos poñemos nerviosos, No. que o tire fulano. E a verdade é que miro se ninguén o quere tirar, tiro eu. E ainda non tirei ningún costradense, pero vaya, é algo que non me importa. Pero entendo que, bueno, que hai xente que ten ese peso no vestuario, a mí non me importa. Hai xente que cobra Sí. por goles, é o que hai. Sí, é verdad. É o que hai, eu como non cobro por gol, se non Antonio se arruinaría, pois xa deixe tirar os penaltis a outra xente. Vale, vale. Ti tiraría no... Eu sí, pero é un pouco o que di Brais, pois hai certos balóns, certa xente que sí que está perdiendo a hora de tirarlos, pero bueno, por medo non. E Raúl poñeríase nervioso. Pode ser. Pode Non te ser. vou mentir. Pero
Se hai que Pero tirar, tirar de tires. tiras. E Fuentes tamén. Eu non me poño nervioso. No. No, estou... Home, tirei en categorías inferiores, tirei moitos penaltis. Aquí no Estrense non se deu o caso, porque como di Óscar Brais, aquí hai galóns, que hai xente que tira primeiro, outros despois, pero se teño que tiralo, non teño problema tampouco. Bueno, esta é para todos outra pregunta. Que sería un domingo perfecto para un de vós? Vamos, Raúl. Que sería? Domingo perfecto, o primeiro que faga sol, Que faga sol, e segundo que gane o Estradense, claro. Se é domingo, se é sábado, que... algo máis do que di el? Personalmente que non faga frío, porque sou alérxico, entonces... Personalmente que non faga Que frío. por aquí un domingo Pois perfecto. eu máis do que di Raúl, pero, bueno, vou cambiar un pouco, despertarme con a miña familia tranquilamente, vir ao fútbol tranquilamente tamén, si pode ser o partido máis tarde para comer antes e comer algo mellor, está ben, Ben. bueno, disfrutar do domingo así, en familia e xogando co Estradense. Perfecto. Ese está. Non, tema fútbol. Non máis. Home, eu se podo marcar gol para... Ese é o que iba eu, home. Se pudera marcar 3 goles, Claro, sería todo fin de perfecto. semana. Bueno, a Brais voulle preguntar aí unha preguntinha que... Mira, non chorei, pero molestounos moito de marchar de aquí. Así como ao revés, pois disfrutei de que viñeras. Esa etapa foi positiva, marcouche ben, gustouche, foi unha experiencia boa. Sí, eu sempre digo, bueno, ao final todos queremos xogar e o último ano estuvo en final, é unha experiencia máis, creo que era unha experiencia que necesitaba na miña vida deportiva e non me arrepinto de nada do que fixen, porque, bueno, creo que fixen cousas ben aquí e ali e por eso estou aquí de volta, ao final, bueno, somos personas todos, unha cousa é o que pasa no campo, o que queremos cando estamos xogando ou defendendo un escudo, eu defendía este escudo, defendín o outro pois cas mesmas ganas e agora outra vez este. Bueno, pero como espectador non che vía ben, no outro equipo. Víache ben aquí, e ali non era capaz. Non era capaz. Hai algo de egoísmo no fútbol? Sí, eu creo Algo que... hai. Sí. E además isto foi tema de conversación. Foi unha mítica frase das de Ander Bellido que dixo o xogador é egoísta por naturaleza. Sí. Entón, pois non sei, hai veces que pois, máis de cara a gol, por exemplo, os delanteros que están somos contra a portería, Sí. mellor poden dar un pase que sexa gol case 100% e preferen tirar. Pois esos pequenos detalles, pois sí que eu creo que é Sí, sobre todo arriba. Non, vai atrás non tanto, pero arriba, verdad? Pode ser, pode ser. Bueno, terminamos con unha preguntiña para todos. A ver se tendes algo especial que decirnos. Algo que vos marcou hasta ahora, algo que extraordinario, algo fantástico, algo que chamou a atención. Tendes algo? Decídeme para decir aos nenos. A ver, ti xa, que tes algo? Mira, foi o meu primeiro ano aquí ademais acórdame perfecto, foi un domingo contra o Juvenil Pontareas, Sí, joder. un partido aquí na casa, pois deu esa situación de que, bueno, empecé no banquillo e entrei ao campo a xogar no minuto 65, máis ou menos, así. E nada, pois 3 minutos despois, pois quitarme outra vez. Entrei nos 65 a xogar e salín nos 68. E xoguei 3 minutos. Entón é unha anécdota así, Pois é. un tanto curiosa, que non se suele dar. Bueno, non hai ninguna máis, ninguna curiosa, claro. Creo que bastante curiosidade é que a xente que eu cheguei aquí e compartía medio campo son os que me mandan ahora. Eu creo que ese é bastante É curioso, a verdad. é moi curioso. Moi ben, bueno, pois deixámoslo aquí, gostou encantadísimo de estar con vos. A directiva marcou todo isto para que a xente vira e conocera un poquinho máis dos xogadores que hai no club e darvos os gracias por vir e a ver que pasa en Somoza, porque, bueno, vamos a decirvos cuidado ca chuvia. Cuidado que ao mellor xogades outro partido distinto ao que pensades xogar, porque creo que ven aí medio huracán. Así que, se hai que rascar, Claro. Bueno, gracias a todos, vale? Gracias a ti. Venga.